eso no se prensa. Ah, vale. Vale, pues digo bien. Gracias. Imagino que yo les saludo a todos. Muchísimas gracias por estar aquí. Bueno, vos sabéis que tenemos este acto con la vivienda digna. Hemos empezado hablando en primer lugar de la memoria, haciendo una pequeña homenaje a último compañero finado en la rúa, en este caso fue en el río Lagares, en Castredos, hay pocos días. Bueno, queríamos recordar que vivo sigue morrendo gente en la rúa, en este caso este hombre llamado Islar, que morreu de esta forma tan trágica, ¿no? Un río. A prensa recolleu esta noticia e falou de que era unha morte natural e que era unha morte non violenta. Sabedes que nós non consideramos para nada unha morte na rúa, como no río, natural, moito menos non violenta, ¿no? Seguramente a vida de home foi violenta todos os días, porque a pobreza é violencia, de moitos tipos, é violencia administrativa, violencia estructural, violencia porofóbica, por lo tanto, pois decir que para nós Wieslaw non era un expediente, unha cifra, un dato, era unha persoa. Gustaríanos un pouco poner ese punto de humanidades, ¿no? Estamos co tema das humanizacións, que parece que en Vigo significa poner máis loseta, e para nós, pois, a humanización sería cuidarnos máis unhas a outras. E cando fina unha persoa sen teito na rúa, que paremos, non? Entón, danos moita esperanza que esteades hoxe aquí, porque a moita xente da cidade, pois, non lle interesa, non? Que teña pasado isto, ou non teña a capacidade de parar, e vos sí, por lo tanto, agradecemos moito a vosa presencia e a vosa apoio. Dicir tamén que Wieslaw a sexta persoa sen teito ou vivendo en infravivenda finada na cidade só no que vai de verán. Dende xuño de 2023 levamos 5 compañeros finados e unha compañera, unha muller. É un dato abrumador, directamente insoportable, son moitísimas persoas. Bueno, miramos que a administración move con certa pasividade, e que aquí parece que non pasou nada, non? Son 6 persoas, 6 vidas humanas que este verán, pois xa non están connosco. Por lo tanto, empezar o acto, xa que está directamente relacionado con a falta de vivenda, con os postos de fogarismo, pedindo pois, este recordo colectivo, este loito, xuntas aquí para o compañero Wieslaw, decir que esperamos que alcance a paz, que non puido ter en vida, e pedimos para él un minuto de silencio. Compañeras e compañeros, nada, decimos que unha vez máis estamos aquí diante da delegación da Xunta de Galicia en Vigo, que teñen competencias en vivenda e é o tema polo cual se nos concentramos aquí en solidaridade con todas as persoas que nesta cidade malviven en xoupanos, en infravivendas, en infrapensións, en xabolas, todas as persoas que tamén se atopan en situación de desahucio. E os desahucios son un auténtico terror para as persoas que están inmersas en esos procesos. Porque, cando se lle dice que busquen unha casa para alquilar un piso, resulta que é prácticamente imposible. Hoxe, ningún propietario, ninguna inmobiliaria alquila unha vivenda a unha persona
persona preceptora dunha Risga, dunha PNC, dunha RAI, claro, destas prestacións sociales que deixan as personas en situación de pobreza porque, por exemplo, a Risga, pois cobrar ao mes 460 euros, a verdad que non chega non solamente para pagar unha vivenda, nin a luz, nin a agua, nin os alimentos, e moitas veces nin cousas tan importantes como levar a cultura a casa, e mesmo tamén o descanso e a diversión, porque parece que é patrimonio solo de unha parte da sociedade ter os recursos suficientes para que esas nais que che dicen eu aos meus fillos non os podo levar a unha festa de cumpleanos deles ou de amigos ou amigas, porque non temos para poder levarlle un regaliño, para gastar nada, para poñer dinheiro sen que poñer o escote. En definitiva, todas estas personas que foron expulsadas das políticas de benestar social e, por lo tanto, non disfrutan do estado do benestar social e están fora dese estado. Nos chama a atención que moitas veces representantes de institucións públicas falan de que estamos nun estado do benestar social. Pois non, eso non é certo. Están unha parte da sociedade, pero hai unha parte que non sendo mayoritaria, pero sendo moi importante, de familias que viven lexos dese benestar social. Hoxe nos centramos nas demandas que queremos facer a Xunta de Galicia no tema do chabolismo. Sabedes que en Vigo hai chabolismo en zonas non urbanizadas que, por tanto, carecen dos servicios municipales mínimos como é o enganche a electricidade, a agua potable ou mesmo os váteres. Queremos decirlle aos representantes das institucións públicas que probara a estar 4 ou 5 días seguidos cando teñen ganas de facer as súas necesidades básicas que o vayan a facer en espacios abertos. É unha vergoña que en unha cidade como Vigo, que presumimos ser os campeóns do mundo prácticamente en todo, ao final non teñan estes recursos mínimos. Unha persona, unha familia das que están aquí ahora, que vive en unha zona de Vigo, en unha chabola desde fai moitos anos, cando se quedaron sin agua potable, unha empresa que estaba construindo vivendas al lado mismo, lle cederon un depósito de 1000 litros de agua potable, e cada vez que se lles vacía, lle volven a encher. Entón, se isto o fai unha empresa privada, por que a Xunta de Galicia e o Concello de Vigo non chegan dunha vez a un acordo para poñer fin a estas dramáticas situacións? Que lle costaría a estas dúas administracións poñer esos depósitos de agua potable ou incluso mesmo agua da traída con algúns puntos de fuentes nas zonas onde viven estas personas? En definitiva, en estas situacións de pobreza severa ou extrema tamén están as personas sin teito. Ahora acaba de recordar Carla ao último compañeiro que finou en Castrelos ao lado do río do Lagares, perdón. Bueno, pois a pobreza adianta moito as mortes prematuras das personas que viven en peligro con enfermedades graves deambulando pola cidade. Entón, por eles, por as persoas que están en estes momentos en Vigo en procesos de desahucios, que son moitas, por as persoas que viven en chabolas, non só que queremos exigir que Xunta de Vigo e Concello de Vigo se poñan de acordo en un proxecto para mercar vivendas sociales en toda a cidade, en distintos puntos da cidade. E non é moi animoso escoitar que van a facer non sei cantas en non sei que sitio, outras en outro sitio. Saben que iso leva anos, e ademais que a maioria desas casas que son de protección pública, que non son vivendas sociales, son para poñer a venta. Sabedes que aquí en Vigo, xa remato, hai un consorcio
este barrio dicen que quieren rehabilitarlo, también a nivel humano, que quieren que vayan personas que tengan un mínimo de recursos. Que por lo tanto, esas viviendas que se van desde la administración deberían de estar fundamentalmente para cederlas en aluguer a personas empobrecidas. Nos creemos que o Concello e a Xunta en estes momentos tendrían capacidade de sobra para mercar en Vigo o millón 350 vivendas en distintos puntos da cidade. Esas vivendas entregadas con xustiza ás personas que máis son necesitan, que serían este perfil. Personas sin fogar, personas en situación de chabolismo, personas en procesos de desahucios. Ahora no manifesto leeremos a preocupación que temos porque estos problemas teñen traumatizados normalmente ou máis mayoritariamente a mulleres con fillos que se atopan en situacións tan dramáticas. Muchas gracias por vir. A compañera Doira vai a ler a reflexión. Socioeducativo, os ninguéns e as persoas afectadas por unha vida en situación de chabolismo, infravivendas e en procesos de despexo, xuntámonos hoxe diante da delegación da Xunta de Galicia en Vigo para denunciar unha vez máis as carencias que padecen as persoas que non cobren necesidades básicas, como cumprir o dereito a unha vivenda digna, confortable e permanente en réxime de aluguer social. Para que isto sexa posible, o Concello de Vigo e a Xunta de Galicia deberían poñer en marcha con carácter de urxencia un consorcio de vivendas sociais que dea resposta ás necesidades reais da nosa cidade. Poderían mercar vivendas en distintos puntos da cidade para rematar coa situación de chabolismo das familias que malviven dende fai moitos anos en zonas non urbanizadas e chabolas construídas por elas mesmas, de madeira, tendo unha lona como teito. Carecen de agua potable, de váteres para as necesidades fisiolóxicas, non teñen enganche normativo á enerxía eléctrica e precisan de baños portátiles, suficientes e confortables, e tamén dun depósito de agua potable, ou, no seu caso, outros puntos de agua da rede pública municipal. Se responsables políticos das institucións públicas se viran con estas necesidades tan graves, do máis básico, non terían dúbida en darlle prioridade porque estánse dando situacións insoportables que atentan contra a dignidade persoal. Consideramos que xa está ben de esperas e por iso dicimos, compren vostedes vivendas con urxencia ás persoas que levan máis de 30 anos malvivindo en grave situación, a pesar de que os servizos sociais das institucións públicas do Concello de Vigo e da Xunta de Galicia coñecen esta realidade. O mesmo corre coas persoas en situación de senfogarismo, a quenes se debe atender debidamente a ofrecerles unha vivenda confortable, sendo persoas que ás veces deambulan pola nosa cidade como almas en pena, gravemente enfermas e invisibles para gran parte da sociedade. Soportan perigos, inseguridades, aporofobia e son incapaces de ter adherencia aos tratamentos farmacolóxicos e cuidados sanitarios precisos pola súa situación precaria. Tamén queremos sinalar que é unha inmoralidade política que o protocolo sexa, en caso de impago de aluguer de familias que non conseguen ingresos suficientes, remitir o proceso a su judicialización. Cando estamos a tratar emerxencias sociais, son familias que no mercado libre de vivenda teñen as portas fechadas por vivir en situación de pobreza. Os prezos de aluguer, os requisitos de ter unha nómina, unha antigüedade dun ano, uns ingresos ao mes de alo menos 1.500 euros a avais bancarios, seguros de impagos e sufragar a xestión da inmobiliaria son obstáculos insalvables para moitísimas persoas que quedan desterradas da posibilidade de acceder a unha vivenda digna. Os procesos de despexo conviértense nunha tortura con efectos biopsicosociais insoportables. Para estes casos, precisamos que cando aos xulgados cheguen as denuncias por impagos de perfiles vulnerables sexan remitidos aos servicios sociais dos concellos e a comunidade.
comunidades autónomas para que o proceso se humanice. Estas personas sexan acompañadas por equipos multidisciplinares con capacidad real de ofrecer viviendas sociales en aluguer aquí y ahora. De feito, creemos que por ley las administraciones deberían ter viviendas sociales de acogimiento inmediato, siendo esta medida reclamada por los mismos xulgados para mudar o tóxico paradigma actual. A población diana, da que estamos a falar, é expulsada do estado de benestar social. A pobreza feminina xera efectos traumáticos, algunhas veces irreversibles, polo que pensamos que o feminismo é un motor clave de justiza social. Pero bueno, tendo en conta que mulleres e menores son os máis afectados pola pobreza severa. Por todas elas, polas nais empobrecidas, polas paradas, polas persoas en fogar, polas compañeiras en chabolismo, por todas a que non teña acceso a unha vivenda segura e permanente, estamos hoxe aquí, fartas de repetir a necesidade urxente dunha mirada á realidade social desta cidade, na que tantas persoas sufrimos carencias inadmisibles. Moitas gracias por acompañar. Que están aquí do povo xitano sacaron as súas bandeiras do seu povo, eu diría de darles un aplauso a esas bandeiras e a ese povo que son os nosos irmáns, que son veciñas e veciños de Vigo e que, por lo tanto, teñen os mismos, si teñen os mesmos dereitos que os fallos, vale a súa. Os fallos empobrecidos. Pero bueno, que llevamos a dar un aplauso a estas bandeiras e a este povo. Marian vai a dicir unhas palabras. Ver, Marina, habla bien. A ver, yo lo que les puedo decir, que esto es lo que están haciendo con nosotros aquí en Vigo. Como dicen ustedes, Vigo es un segundo Nueva York, ¿vale? Entonces, nosotros no tenemos derecho, como otras personas, no nos tienen como personas humanas, nos tienen discriminadas. Nosotros pedimos un alquiler, una vivienda digna, no nos aceptan las viviendas, ni un alquiler. Nosotros estamos viviendo en chabolas, entre ratas. Tenemos mucho peligro, no tenemos agua potable, no tenemos nada. Las trabajadoras sociales no nos ayudan a nada. Entonces, nosotros solo pedimos una vivienda digna, como toda persona que somos. Sí, por eso. Pero usted no. Nada. A casa, o teito, para todas un derecho. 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 A pobreza. ¿Qué pasa? ¿Por qué no tenemos casa?
pasa? ¿Qué pasa? ¿Por qué no tenemos casa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Por qué no tenemos casa? No hay derecho a vivir sin techo.